A castaña foi un alimento base na dieta galega durante séculos, ata a popularización do millo e da pataca provenientes de América. Especialmente, esta última rouboulle protagonismo. Tal era a súa importancia en Galicia que as patacas eran chamadas castañas de terra. Galicia é o maior produtor de castañas do país. Cada ano son exportadas miles de toneladas a máis de 60 países como Francia, Italia, Portugal. Quizais sexa a castaña a mellor metáfora do estereotipo galego. A tradición deste froito maniféstase como agosto, celebrado entre o 1 e o 11 de novembro vinculados a mai. Esta tradición naceu como agradecemento ás colleitas e reforzo de vínculos. O magosto acolle o lume ao aire libre. Tómanse castañas, ás que se lle debe facer un corte para evitar que estoupe. Tamén se toman chourizos e viño tinto novo entre cancións, que xunto á queimada final son símbolos de vida e purificantes. Para o historiador Manuel Murguía, era un banquete funerario no que a castaña e o viño representaban a morte do ciclo solar e a vida. A tradición popular conta que cada castaña que é asada e consumida supón a liberación dunha ánima de purgatorio que se une á celebración. Por iso se deixa o lume acendido, para que a parroquia dos mortos poida quentarse. A xente desfruta da noite arredor do lume e tras facer as castañas adoita xogar a emborrallarse coa cinza. Galicia foi refuxio de castiñeiros na derradeira glaciación, mais non cobrarían tal relevancia ata chegar ás lexións romanas hai 2000 anos. Estes introduciron variedades máis produtivas. Os soutos acadaron seu punto álxido case 1000 anos despois, debido ao debecer dos frades benedictinos polos castiñeiros e viñedos. A declive comeza coa masificación do cultivo da pataca e do millo, no século XIX, que xunto á chegada de enfermidades como a tinta e o chancro decimaron os soutos. Avances nos tratamentos e na prevención permitiron certa recuperación. Pola contra, hoxe hai unha ameaza incluso maior. Durante o franquismo, o plan de desecar zonas pantanosas e os beneficios da venta de madeira provocaron a introdución masiva de árbores de crecemento rápido. Os naturalistas evitaron in extremis os plans do ditador, que quería repoboar Doñana con eucaliptos. Galicia non correu a mesma sorte e os seus montes foron asaltados e explotados, tanto que en 1973 a plantación de eucaliptos xa ocupaba 1.300 millóns de metros cadrados. Tras a transición non rematou a ameaza ás especies autóctonas. Agora, as hectáreas ocupadas son o quíntuplo que entón. O alarmante para zonas como as Fragas é a irresponsabilidade dos dirixentes, presidentes destruindo o seu apelido, literalmente. Aínda que para algúns a foresta sexa o mellor plan de pensións para os galegos, para outros o mellor plan para desfrutar a pensión é a foresta. A xestión forestal está a mudar de cor os montes galegos, atentando contra a biodiversidade e quebrando a relación do humano co entorno. Que lonxe queda aquela lenda do esquío que podía cruzar a península saltando de árbore en árbore. Ademais de atacar a fauna e vegetación autóctona, o monocultivo de árbores como a piñeiros ou eucaliptos provocan incendios incontrolables. As codias destes últimos levantan chispas que recorren grandes distancias, expandindo o lume rapidamente. Os eucaliptos son especies pirófitas, sobreviven aos incendios e logo rebrotan, entrando nun círculo vicioso. A máis lume, máis eucaliptos. A perigosidade non só se debe ás súas características, senón á estrutura da foresta e á mediocre xestión realizada. De feito, a desertización se dispara en Galiza, cun 40% do solo degradado, grave nivel de erosión que é ocasionado especialmente pola virulencia dos incendios. Perder o noso monte é entregar a nosa historia. O retroceso de especies autóctonas pode privarnos de tradicións como o magosto, de celebracións que explican como chegamos aquí. E invádeme unha fonda tristura o ollar que ambos semellan tinguidos co mesmo bote. Pois canto máis enchemos os petos dese papel verde, menos tinta desa cor colorea Galicia. Se a un pobo é doado arrebatarlle a identidade, non pode imaginar que sinxelo será quitarlle despois os cartos cos que lle compraron ese sentimento. Será acaso que as árbores non nos deixan ver o bosque?